Coa chegada de xullo e o inicio das festas de verán, a hostalería no Barbanza comeza a notar un importante incremento da actividade. A presenza de turistas e de visitantes tradúcese nun aumento das reservas e nunha maior ocupación dos restaurantes. O verán deixase sentir tamén nos establecementos hostaleiros do Barbanza. A chegada de visitantes e de familias que aproveitan estas datas para reunirse está a impulsar a demanda nos restaurantes, especialmente durante as fins de semana. Sí, relativamente, porque nós aquí, como estamos un poquinho fora do pueblo, sí que se nota no nivel de demanda, porque tens que rechazar a máis xente, porque non hai sitio, pero bueno, non é en particular polas festas, pero bueno, sí que familiares que lle veñen de visita, entonces queren xuntarse para comer, notase algo que é o fin de semana. A elevada demanda fai que moitos locais teñan prácticamente completa a súa capacidade con varios días de antelación, obrigando incluso a rexeitar reservas. Todos os días a rechazar reservas porque evidentemente pola semana se reservan as mesas, pois non se pode porque xente que ten que esperar, a mesa parada, entonces sobre todo as reservas úsase para o fin de semana. Pero bueno, chega o martes, miércoles e xa non ten sitio, para o fin de semana xa está ocupado. Unha situación habitual durante os meses de verán, aínda que os profesionais do sector lembran que a campaña do ano pasado foi especialmente intensa e confían en que esta tempada manteña tamén un bo ritmo de traballo, aínda que non tan exagerado. Cuidado, a ver, esperemos que non sea como o ano pasado, porque o ano pasado, cuidado, o ano pasado foi unha locura, unha locura. Unha locura, eu penso que en 35 anos, o ano pasado foi o ano que máis notei logo unha afluencia masiva, sabes? A conclusión está clara, a tempada estival resulta ser das máis fortes para o sector hostaleiro. Sí, sin duda, a ver, o verán é o verán, non cabe dúda ninguna. Durante o resto do ano, pois sí, hai, pero bueno, non rechazas ese nivel, ese número de persoas que non podes atender porque non hai sitio, no inverno pois rechazas menos. A hostalería afronta así as semanas de maior actividade do ano con boas expectativas, nun período no que o turismo e as celebracións estivais volven a converterse nun importante motor económico para a comarca.